Ás 8 da mañá, a cidade perfilouse no horizonte clara e intacta. Acababa de despertar ignorando que estaba a piques de precipitarse sobre ela. Paul mirou cara abaixo ata localizar o centro de Hiroshima. Alí estaba, co sono flotando aínda sobre os tellados. Agarrou o micrófono e dirixiuse ao comandante Tom Ferriby. Agora toca a ti. O Little Boy deixou o avión ás 11:15, despois de que o comandante abrise as comportas. O Enola Gay, de súpeto, liberado de 4.500 kilogramos de peso, deu un chouto no ceo. A tripulación sabía que en 45 segundos ia producirse unha explosión. Paul encargárase de advertilos. Nese preciso instante, o avión estaría xa a salvo, a 18 kilómetros do punto cero. 41, 42, 43, 44, 45... Contaron todos ao unísono, en voz baixa, como unha ladaíña. De súpeto, un prodixioso resplandor agromou do corazón da materia, cegando os aviadores que estaban protexidos por lentes metálicas e herméticas. De seguido, un inmenso fungo flamexante elevouse apoderándose do ceo. O artilleiro da metralladora de cola, unido aos seus compañeiros de tripulación polos auriculares, exclamou: «Meu Deus, que é o que acabamos de facer?»